O noso proxecto vai sobre un estudo de froitas nas parroquias de Remourelle e Balboa. Aquí temos os resultados nas enquisas e aquí, como se pode ver, son as 4 froitas máis consumidas. A mazá é a máis consumida. Nestas viñetas puxemos algunhas preguntas que resultarían interesantes a xente que nos visitara. Aquí puxemos quen consume máis número de froitas diarios, os homens ou as mulleres. As mulleres consumen 4 veces de froitas diarias e os homens 3,7. Aquí puñemos cal era a media de 3 froitas diarias, que según os resultados de algunhas investigacións é moi asequible, porque algúns resultados din que 5 era moi bo, 3 é o normal e 1 sería insuficiente. E este é o noso proxecto. Este estudo vai sobre o consumo de froitas nas parroquias de Remourelle e Balboa. Nas enquisas fomos casa por casa preguntándolle a xente cal era o número de froitas que tomaban diariamente e cal eran as froitas que tomaban. Despois fixemos a media de froitas e tamén as froitas máis consumidas.